Vamos a comenzar por isto. Como ves o colexio se comparamos con outros de fora? Vexo un colexio adaptado ás necesidades da cidade, que é pequeno. Hai outros colexios que son máis grandes que teñen máis materiais, pero penso que o que hai no colexio é o suficiente para o que se necesita. Que melloras lle engadirías ao centro? Melloras. Por a parte que me toca, eu cambiaría o aula de taller. Poñería un sitio con máis luz, con agua para poder limpar as maus, sitio onde guardar os materiais cos que traballamos. Como ves a nosa clase de terceiro? Un pouco faladora. Un pouco faladora demais. Pero bueno, sodes traballadores. Hai moita diferencia entre nenos e nenas nesa clase. Sodes unha minoría abundante. Vale, pero bueno, en xeral non sodes unha mala clase. Traballades ben. Gustaríache ser directora do centro? Directora do centro. É un cargo de demasiada responsabilidade que non sei se neste momento estaría disposta a tomar esas responsabilidades. Se fixera falta, tomaríasa, pero só se fixera falta no momento. Cantos anos levas no colexio? Con este é o meu 6º curso. Desde que estás aquí, como cambiou isto? Como cambiou? Cambiou o papeleo que temos que facer os profesores, e cada ano distinto. Os alumnos sodes distintos cada curso, entón é como empezar de cero sempre, non? Temos que preparar as clases dunha maneira distinta, temos que adaptarnos a vos tedes que adaptarnos a nós, entón cada ano é como se empezáramos un ano novo. Se tiveras que estudar outra carreira, cal estudarías? Bueno, eu estou estudando agora mesmo xa unha carreira, estou estudiando o grado en Inxeniería de Procesos. De momento chegame con a acabar esa. E por que escolliches esa carreira? Porque con esa carreira permíteme a xunta dar matemáticas e física e química neste colexio, que de momento non podo dar, solamente podo dar tecnoloxía e informática. Entón, bueno, por eso dixen. Tiñas pasión por as ciencias desde pequeno? Sempre fun de ciencias. Eu as letras levabas moi mal. Había unha diferencia moi grande entre as notas que tiña en matemáticas que as que tiña en lingua galega. Sempre saquei moito mellores notas nas materias de ciencias. E xa por último, que outras actividades te gustan facer fora do colexio? Gústame moito ir ao cine, gústame moito viaxar, encantame viaxar, gústame coñecer lugares novos, e gústame pasar tempo con os amigos. Pois moitas gracias. Moitas gracias.